Cheira algo misterioso. Que será todo isto? Creo que son cousas antigas que usaban os nosos avós. Pero como se empregaban? Eu nunca vi cousa igual. Ola, veño contarvos cousas sobre os trebellos do barco de Valdeorras e Tribes. Preparados para unha viaxe ao pasado? Sí! Pero, que son os trebellos? Trebellos son ferramentas antigas que se usaban cando non había internet nen máquinas modernas. E tamén se utilizaban para os campos e as casas. Isto parece un molde de hacer churros. Pois acertaches, este molde usábase na antigüidade para facer churros. Agora dame fame. Churros con chocolate, por favor. Creo que este molde é o meu favorito. Mirade, colocabas a masa dentro do molde, logo apretábase nos mangos e despois salían en forma de churros pola parte estreita. Genial! Así todos os churros saían casi iguais. Ademais, aforrábanse tempo, sobre todo se fai unha chea deles. Exacto, este molde era moi útil nas festas. Claro, como unha máquina portátil. Pero seguro que estes churros sabían moito e tiñan un sabor moi especial. Claro que sí. Na antigüidade dicían que os churros eran moito máis saborosos que os de agora. Dame fame só pensar niso. Gustaríame probar uns churros deste molde. Sabedes como o bisavó Isauro era fiador? Tocaba este chiflo para anunciar que chegaba á aldea. De verdade, que emocionante. Como era o traballo do teu avó? Contámonos como traballaban. Pois o meu bisavó viaxaba por Galicia ata Castela na súa bici cunha roda de afiar enganchada nela e cando chegaba á aldea anunciaba con este chiflo a súa chegada e a xente levábanlle oitelos de soiras para afialos. Que traballo tan curioso. E tocaba unha melodía co chiflo? Sí, tocaba un asubío que todos recoñecían e todos saían das súas casas cos coitelos na man. E como facía para afiar? Pois montaba a súa roda de afiar que funcionaba a pedal. Tiña que pedalear para que a roda xirase e mentras afiaba os coitelos había unha pedra que xiraba. E pensar que este chiflo podía anunciar tantas cousas. Sabedes que neste libro hai unha foto do meu bisavó Isauro? Queremos vela. É esta, é o recordo da miña familia. Que historia tan bonita. O libro e o chiflo son as xoias da miña familia. Este é un moinho de café a man. Sabéis como funcionaba? Parece unha caixinha con unha manivela. Se xiraba a manivela para moer o café? Sí. Primeiro metían os grans de café, despois xiraban a manivela e caían os grans de café no caixón pequeno. Que interesante. Próbate. Uf, e facían iso todos os días. Debían ter uns brazos ben fortes. Mirades, son pesetas antigas. Non sabía que os guardaban nos museos. Que bonitas son. Esta parece de prata. Pois as pesetas usáronse durante moitos anos en España. Antes
tivésemos os euros. Estas moedas parecen bastante infantiles. Acá hay pesetas de diferentes épocas. Mira, esta es de Alfonso III. Espera. Antes as moedas se facían de plata. Sí, porque eran muy valiosas. De oro y de plata, as grandes. Después empezaron a hacer de níquel, latón y cobre, porque eran más baratas. Mira esta, é unha moneda de 5 pesetas, coñecidas como duros. Mi avó falábame dos duros. Dicía que no seu tempo valía para modo. Esta de aquí, Que pasada! algunas tenían las caras de los reyes y otras los escudos. Me gustaría ter algunhas destas pesetas como recordo. Seguro que hoxe en día son moi buscadas polos coleccionistas. Pois sí, moita xente guardou as pesetas cando se cambiou ao euro, por se algún día valen moito. Quen sabe? Igual agora temos un tesouro agochado nos caixóns. O que teñen estas pesetas é moita historia. Pois aprendi algo novo hoxe. Eu tamén. Non esquezades de revisar os caixóns da casa por se encontrades alguna peseta esquecida. Se atopa alguna, avísanos. Se temos sorte, ao mellor, danos para comprar unha empanada galega. Pero si isto parece algo para o lume. Non estou segura de como se utiliza. Pois ten toda a pinta. Parece un trebello para soprar aire. Isto chamase fogo. Utilizábase para avivar o lume. Mira, codes polos manos e ao apretarse o aire sae por a boquilla estreita. Perfecto para a lareira. Que interesante! Nos tempos antigos, o lume era fundamental. Servía para quentarse, cociñar e arrumar. Tamén se usaba en fábricas de leña. Era moi útil nas cociñas con forno de leña. Parece moi sinxelo de usar. Que importante é o frío. Eu creo que unha foz axudaba moito co lume. Hoxe non lle damos importancia porque tenemos calefacción e electricidade. Sí, pero isto é un exemplo perfecto de como as ferramentas sinxelas podrían solucionar problemas moi importantes. Parece un trebello moi sinxelo, pero era ben importante. Estaban feitos de coiro e madeira. Eran moi resistentes. Imagíname as nosas avós utilizando o folio. Que recordo. E se ves o lume se apaga, ahora sabes que facer. Usar un fol e soplar con forza. E isto parece un faro antigo. Sí, eu vexo moitas iguais na casa da miña avó. E como pasaba o ferro? Tiña que ponerle a lume en unha estufa quente para quitar a masa. E despois pasaban a ferro pola roupa para empezar a ver lisa. Que calor debe dar iso. Imagino que deberían de tener moito cuidado para que non quemase. Sí, pasar o ferro non traballo ben duro, pero a roupa quedaba perfecta. Pois a roupa non sería a mesma sen todos estes trebellos. Cando un xa se traballaba tiña que ser moi habilidoso. E ter moita paciencia tamén. Fixeron moitas roupas fermosas. Quero ser sastre. Las había as teas é moi bonito. Eu tamén, pero mellor que nos ensinen primeiro, non vaya a ser que quedemos en delos cas agullas. A miña avó estaría moi feliz de ver todas estas ferramentas. Que cousa máis curiosa. Sabedes que é iso? Non sei que pode ser. Eu diría que é un xoguete antigo ou algo así que sirve para xirar. Iso é un fuso. Usábase para fiar lá e facer fíos. Pero como se usaba? Pois mira, collían a lado bella e co fuso dabanlle voltas para transformar en fíos e con fíos tecían a roupa ou mantas. Así que con esto podían facer roupa. Claro, era un proceso lento pero super importante. Antes non había tendas de roupa como agora e tiñan que facer a súa propia roupa. Uf, que paciencia, non me imagino facer isto, pasar tantas horas facendo un só fío. E mentras lle daban voltas ao fío ao fuso, como sabían que estaba facendo ben? Pois era cuestión de práctica. As mans tiraban da lá e facían xirar o fuso.
A mí seguro que non me saia ni un fío ben. Eu xa me imagino o fuso caendo ao chan cada 2 por 3. Pois por iso non traballo tan espectado. Sen elas non había roupa nin mantas por inverno. Pois seguiremos buscando máis cousas. E sabe para que serve esta ferramenta? Non a tiña visto antes. Era un ripo do liño. Usábase para limpar as fibras do liño despois de secar. Ao pasalo entre estes dentes iban eliminando as fibras duras e sujetaban as fibras suaves. Que interesante. Primeiro tiña que cultivar o liño, despois recollelo e poñelo a secar. E aquí co ripo limpiaban as fibras duras e quedaban só para usadas para fiar. E iso de fiar sería co fuso, non? O ripo sería como o paso anterior antes de preparar o material. Pois sí, o ripo axudaba a separar o bo do gano e despois coas fibras máis finas podíase facer fios para tecer roupas, sacos ou lenços. Seguro que facía falta facer forza para pasar por aquí. Pois sí, era un traballo ben duro. Sabías que tamén usábase o liño para cordas? Sí, porque é moi resistente. Mirade isto, que raro parece. Sabe o que é? Eu creo que é unha lámpara de carburo. Unha vez a vi no telediario. Unha lámpara? E como funcionaba? O meu avó tiña unha. Funcionaba cando o gas se formaba e se mesturaba con auga e carburo. Gas, e non era peligroso. Sí, bueno, se non se utilizaba ben podía serlo, porque aquí arriba almacenábase a auga e aquí abaixo almacenábase o carburo. Entón, movendo esta pequena válvula, empezaban a caer pequeñas gotiñas ata o carburo. Entón, empezaba a salir un fume que cheiraba fatal. Entón, é como unha lámpara máxica. Algo así, era moi usado polos mineiros, porque a luz que dá é moi forte. Entonces, dura moito tempo. E se usaba tamén en algúns fogos. E como controlaban a luz? Pois porque movendo a válvula, dependendo do fume que salira, se salía moito fume, era que salía máis luz. E se salía pouquiño fume, era pouquiña luz. Total, que controlaban co válvula. Que interesante. E agora, mirade isto. Sabedes para que servían estas galochas de madeira? A levar no pé. Parece durísima. Moi ben, son as famosas galochas, que servían para traballar no campo cando chovía moito e protexerse da auga e do barro, e a veces tallaban debuxos tan bonitos como este. Por eso, os meus avós di que traballar no campo non é doado. Iso é certo, as galochas son moi importantes, porque sen elas non poderían traballar no inverno. Que interesante. Cantas historias hai sobre estas cousas? Pois, se os gustou, hai moitas cousas máis por descubrir. Xachos, fouciños, fusos... a que non sabíades que cada un deses trabellos conta unha historia de Galicia. Que vos pareceu? Genial! Este museo é impresionante. Son ferramentas do pasado. Que é isto? Para que servirá? Parece un pau con unha punta do ferro no fondo. Non é só un pau, é unha batedeira. Antes usaban estas ferramentas cando regaban e para regar os surcos. É verdade, o meu avó sigue usando. Di que as máquinas son boas, pero a batedeira non fai o mesmo traballo. Pesa bastante. Tiñan que ser moi fortes para traballar isto por todo o día.
este é parecido, pero a punta diferente. Ese un sacho. Úsase para traballar na terra, pero úsase máis para quitar as malas ervas. Sí, o meu pai di que sen o sacho non hai horta que sobreviva, pero as malas ervas crecen máis que os tomates. Entón, a xeda para cavar e o sacho para limpiar. Fai os dous bo equipo. E isto é para loitar. Non, iso é un fouciño. Usábano para segar o trigo. Así, zas, collían o fouciño e cortaban as malas ervas do ras do chan. Que traballo tan duro! Ahora faise todo con máquinas e antes solo utilizaban ferramentas. Ei, mirade isto, parece unha cousa rara de madeira. Que será? Eu non teño nin idea. Seguro que é moi importante. Eu tampouco sei, parece un pouco un burato no medio. Pois isto é un xugo. Servira para enganchar as vacas e que tirasen do arado ou do carro. Unha vaca soa, sempre pensei que traballaban en parellas. Pois moitas veces sí, pero tamén había labedos que tiñan unha soa. Cando só era unha, utilizaban ese tipo de xugos. Este tipo de xugos facía traballar igual, pero máis amodiño. Interesante, mirade por este burato. Por aquí pasaba a corda ou a cadea, non? Exacto. As vacas tiraban do carro, do arado ou do que fixese falta. Debería ser un traballo moi duro para a vaca. Pois moitas veces sí, pero o xugo estaba feito para non facerles dano. A madeira era suave e adaptábase ao pescozo do animal. Ademais, as vacas estaban moi ben cuidadas, porque eran moi importantes. As vacas eran como as máquinas agrícolas da antigüedade. Non me imaginaría unha aldea galega sen elas. Pois xa aprendín algo novo, seguro que hai máis cousas interesantes por aquí. Mirade isto. Isto si sei o que é. Unha choca, o que levan as cabras no pescozo. Claro, para que os pastores escoitan onde están os animais, mesmo se están longe. A choca é unha cousa moi especial para os gandeiros. Así saben onde está o seu gando para non ter que andar buscándoos todo o día. Sempre me gustou ese son tan alegre. Talán, talán. O meu tío ten unhas cabras e ás veces escoito o son da choca cando vou visitalo. Imos facer unha colección de trebellos antigos e así aprender como vivían antes. Boa idea. Os nosos antepasados tiñen cousas moi interesantes. Sí, imos buscar máis tesoros antigos. Imos! Agora a ver isto. Esta é unha aceiteira. Para que sirve? Esta aceiteira non serve para cociñar, serve para enranxar os trebellos. A miña avoa conta que as bisagras, que engrasaba as bisagras das portas e as rodas dos carros. Ah, así. Os trebellos non se rompen e duran máis tempo. Que práctico. Claro, e seguro que se escoita menos o cri-cri dos carros estaban ben engrasados. Que ven antes. Miren cantas ferramentas de carpintería. Este parece unha caixa cun mango. Que será? É un cepillo. Usaban os carpinteiros para se suavizar a madeira. E isto non se fai agora con máquinas? Claro que sí, pero onde se facían con ferramentas como estas? Imagínate todo o tempo que les levaría facer unha mesa ou unha porta. Pois dirían que teñen moita paciencia.
Este é un taladro con manivela. Chámase berbiquí, usábano como trade para facer buratos na madeira. Supoño que xiraban o puño e coa broca furaban a madeira. Sí, os carpinteiros eran como artistas. Isto? Isto sí sei o que é un serrucho. Co serrucho cortaban os troncos e as táboas e facían todo a man. E seguro que levaban un bo tempo. A miña avoa conta que os carpinteiros estaban todo o día co cepillo e o serrucho. Pois eu quero probar co cepillo, debe de ser moi chulo ver como a madeira queda tan lisiña. Pois eu quero probar co berbiquí. Igual podo facer un burato na madeira. Pois eu prefiro o serrucho. Quero ver se son tan fortes como os carpinteiros de antes. Pois veña, temos que pedir permiso, pero seguro que sería divertido probar estas ferramentas. Mirad este molde caldado, pero que será todo isto? É un molde para facer ladrillos! Hinchaino de barro, secaban no sol e servía para facer casas! Entón, cada ladrillo tiña que facerse a man. Que paciencia! E isto, te parece un pouco unha chava? É un sombrete de fontanería antigo! Servía para quentar os metais e soldar! Uf, que perigo